generas postos de traballo, e hoxe cando se fala de abrir un hotel, de abrir un albergue, de abrir unha iniciativa turística, como pode ser actividades náuticas, pois estáse dando ganar a moita serie de negocios. É dicir, que cando se abre unha unidade destes, que o panadeiro, fontanero, o carpinteiro, o electricista, o abogado que hai que contratar, o da gestoría que hai que facer nóminas, generas unha unidade de negocio moi importante, que hoxe é un dos motores máis importantes que ten a Costa da Morte. O Camiño de Santiago, Fisterra-Muxía, generan máis de 5.000 postos de traballo. É unha facturación en euros superior aos 15 millóns de euros. Pois claro, isto son datos que hai aí que, cos datos cos que se empezan a traballar, non? Aquí collemos albergues, casas rurais, empresas de mochilas, restaurantes, proveedores a restauración, todo o mundo collemos baixo o paraguas de Solpor. Onte mesmo viñemos de facer un evento importantísimo, moi grande en Santiago, que é un mar de gracias. Fomos lle dar as gracias á cidade que nos manda sempre, a cidade que nos dou a cultura, que nos dou a universidade, que nos dou a cultura, a universidade, decía, que nos dou tamén a, bueno, non me sale, a sanidade, pero tamén agora o turismo, non? Todos os camiños conducían a Roma, agora todos os camiños conducen a Santiago, aínda que a nosa prolongación é de Santiago a Fisterra-Muxía, pero cada vez estamos notando máis xente que fai o camiño ao revés, que empeza en Fisterra-Muxía e acaba en Santiago. Eso estamos notando cada vez máis. E, bueno, moitas veces non estar no camiño non significa riqueza. Estamos en Vimianzo, eu teño claro que Vimianzo nos próximos anos vai ser un dos grandes beneficiados do camiño, pola mobilidade, pero sí é certo que os que estamos en observatorios, como no meu caso que estamos en Fisterra no semáforo, a xente que está en Muxía, a xente que chega aquí pregúntanos, oye, onde podemos ir? Raro é o día que non mandamos xente que veña a ver os Dólmenes, o Castelo de Vimianzo, ou que vai a Camariñas velo en Caixe. Facemos de embaixadores e prescriptores dos vosos destinos, como Santiago fai do noso, e por iso onte ali lle estábamos dando as gracias, non? Entonces, dicía Vimianzo que pode ser un dos grandes que rentabilice eso por un problema da mobilidade. O turismo de Galicia detetouse hai 2 anos polas enquisas que lle fan a todos os peregrinos que nos visitan que, claro, chegan 80, 90 mil peregrinos ao noso territorio. Chegan camiñando, ou en bicicleta, ou a cabalo. Pero logo querense mover, chegan a Vimianzo, pero queren ir a Camariñas, queren ir o sea, chegan a Fisterra, queren ir a Camariñas, queren ir a Vimianzo, ou queren ir a Ponteceso, ao Museo do Xoguete. Claro, temos un grave problema de mobilidade que leva así desde hai 30 anos. Ose, vir de Santiago a nosa Costa da Morte, si ves por Vallo, tens que facer un transbordo para logo coller o autobús que pasa a Vimianzo, xa non se leva. Si vas pola Costa da Morte recorrendo Carnota a Muros, leva 3 horas e media. Entón, detectas un problema de mobilidade e, como tal, nos encargan a Sol porque lle estudiamos, contratamos a profesionales do transporte e chegamos cos deberes feitos a Turismo de Galicia. Isto depende da Consellería de Industria, que é que logo decide as líneas, non? Pero, bueno, hai unha línea directa que ven de Santiago que pasa por Muxía, que é Autos Ferrín, e, bueno, pois esa línea vai vertebrar en Verdollas. Con lo cual, desde aí están pensando en facer, ou traballa a industria en facer unha especie de nudo de interconexión, un hub, unha serie de autobuses que salgan de Verdollas, suban a, bueno, pues, a zona de Vimianzo, Vallo, lá, se Ponteceso, vai por Camariñas, veñan a Muxía, veñan a Fisterra. Todo isto sería un continuo movimento e teñeno pensado sacar moi adiante e facelo moi canto máis antes, porque é unha necesidade que demanda o peregrino, a mobilidade, con lo cual generas riqueza e movimento no seu destino e nos cohesiona máis. E, bueno, son das cousas que Sol por aí vai traballando, non? Os nosos objetivos son promocionar o camiño, evidentemente, de Fisterra-Muxía, revitalizar a economía das poblacións pola que pasa. Temos o caso Albeiroa e agora o caso Senande, o exemplo de poblacións aisladas que non había, e que gracias ao camiño están generando riqueza. Temos o caso de Senando que falta, están dicindo que pode ser o segundo Albeiroa. Onte tiñemos familias no Borsó, na jornada de traballo, xente que heredou unha casiña en Dumbría, que vive na Coruña, que fago con esta casa, que teño que pagar un IBI, teño que pagar unha luz mínima, é un problema recibir herencias. Pois mira, está habendo xente que se está rehabilitando, reformando as casasudas do GDR e do GAL, que tamén hai que agradecerlo, e onte lo agradecemos, porque axudan a dinamizar. Esas casillas están poñendo en valor, porque son casas con Q de calidad, son casas con Galicia calidade, con instalacións moi ben feitas, que tamén generan postos de traballo, e logo lle empezan a dar tamén ganancia o que falaba ao principio. O panadeiro vende, o da cerveza vende, o das persianas vende, o sea, que cada vez que se pon en valor unha casiña, e o camiño vale moito para estas cousas, para poñer en valor propiedades que están abandonadas. Por iso se crean as oportunidades de negocio asociadas ao camiño.
mediamos ante as administracións tamén para que loitar contra as malas praxis para que podamos ofrecer un turismo de calidad, en xeral mellorar a experiencia dos peregrinos que nos visitan. Somos máis de 140 socios en estes momentos relacionados co sector turístico, domiciliados non son os concellos polo que discorre o camiño, a Fisterra Musía, por iso digo, temos socios de Vimianzo, temos socios de Carnota, que tampouco están no camiño, e ainda que a maioría están da xente que pasa, non? Poblacións próximas, onde se viu o potencial do mismo. Que facemos? Pois impulsamos unha credencial para os peregrinos da ruta de Fisterra Musía. Esta é a única credencial gratuita que hai do camiño, a única. Non la fai a Diputación. Estaremos sempre agradecidos á Regueira, que tuvo a visión de hai 3 anos con unhas láminas feitas por Yáñez, un experto, que o peregrino a vai sellando. Este é o pasaporte do peregrino. Mete o seu nome, o garda, e o gardan ao corazón, porque despois de sufrimento de camiñar e leválo sellado, levas un mapa aquí, e levamos máis de 150.000 credenciales impresas e enviadas. Evidentemente as enviamos a Inglaterra, ahora pasamos iremos á feira de a World Travel Market, unha das feiras máis importantes de turismo, e ali estaremos cas credenciales e cos mapas. Acabamos de vir de Sevilla, de Málaga, de facer xornadas de traballo con tour operadores que nos visitan. Estamos mandando tamén na feira de Berlín. O día 31 vamos a Lisboa, o camiño portugués está aí, está medrando moito, e nós temos que estar aí. Evidentemente, claro que estamos en Fitur, mira, no workshop do Porto e acompañados das autoridades. Por encima, onte lle dábamos ese mar de gracias a Viloria, hoxe me encanta velos aquí, porque desde hai 2 anos, na calle Carretas, en Santiago, donde chegan os 350.000 peregrinos, 350.000, susto salir ben este carteliño que pon Camiño Santiago Fisterra Musía, recolle a súa credencial ou o seu mapa gratuito, ali. Viloria nos cede a súa oficina gratuitamente, eu creo que o agradecimento vai ser infinito e que podamos ter esta relación comercial por moitos anos, non? A Fargüey, estamos en todos, as administracións con nós, vicepresidente da Diputación, que leva a área de turismo, somos unha asociación do camiño da provincia da Coruña, e aí están de nós. E o Oranato Central, fío de ayer, que a verdad que ese mar de gracias que fomos orgullosos a darlo. Tuvemos un autobús antigo rotulado por Santiago 3 días, dando ese mar de gracias á cidade que nos manda a xente, a cidade. Ningún camiño fixo eso. Por iso, nós que estamos aquí, aillados, pero cada vez máis cerca, non? Ainda conto ao final, pois, estábamos dicindo aos conselleiros e ao alcalde, a xente que nos visitaba, que a Costa do Monte sempre estuvemos aillados, agora máis cerca. Pero, bueno, necesitamos esa vía rápida, non a Santiago, sino a Negreira. Os próximos 10 anos van a ser apasionantes por negocio, para a empresa, para o turismo, porque temos o Saco Veo 2021, pero logo recordo que hai 2 máis. Este AVE que se nos promete o 2021, que agora xa dudan dos plazos, pero que todo apunta que o teremos, isto vai a marcar un antes e un despois. Estamos en Mimianzo, non sei, 50 minutos unha gran estación central de AVE. Ben, se conseguimos que o día de mañán tiñamos esa vía máis rápida que a necesitaremos, esa digo, non a Santiago, a Bertamináns, perdón, a Negreira, temos a variante Negreira, pois eso é o que temos que, políticos e empresarios, empezar a demandar esas cousas, porque todo o resto de Galicia está conectado. Eu, por traballo, teño que viaxar a Villagarcía, Cambados, Boiro, por aí. Oye, que rápido te moves, en 10 minutos estás Sanxenxo, un lado, outro, fixeron unhas vías rápidas aí, e nós, cando falamos da nosa veciña Barbanza, que está ao lado, cando falas dun veciño, é que chega rápido onde está ele. Pois aquí ir a Barbanza, sabes, o tempo que nos leva. Temos unha conexión mala. Eu creo que no sector empresarial, que, en definitiva, somos os que representamos, pois, temos que facer. Bueno, que retos temos por diante? Pois, ao final, somos empresarios, temos que vender. Serán máis oportunidades de negocio. Buscar novas formas de comercialización. Aquí hai xente do sector da hostelería, sabemos que hai unha Booking, hai unha empresa que se chama Booking, que se non estás non existes, pero Booking leva o 15% do que nos facturamos. Eu penso que algún día a Costa da Morte terá que ter a súa central de reservas, porque sería dinheiro que se queda aquí, non? Pero iso será máis para diante. Poñer en valor o patrimonio material e inmaterial, será experiencias sustentables na economía, dar visibilidade ás aldeas, povos e vilas que teñen no camiño un factor determinante para o desenvolvemento local. E, bueno, isto que lo temos que creer, que somos os que realmente facemos unha cousa, eu sempre o digo, temos un camiño de paz, un camiño verde, que é o que nos demandan os alemáns, italianos, canadienses e americanos, un camiño de 5 días, bonito.
un camiño que ten unha gastronomía a mellor de todas. E, pois, dá vergonza dicilo, pero somos baratos. O sea, ou se vas aquí a Vimianzo a tomar un café, che cobrarán €1, che dan 5 chorros, un chopito de zumo e un trozo de tarta. Ese mismo café vas a París, Berlín, Venecia ou ao aeropuerto de Santiago, e costa-te €5. Joder, eu creo que temos que empezar a pensar tamén en algún momento subir precios para poder pagar sueldos máis elevados, porque ao final o diñeiro circula. Non é bo ser un turismo barato. O sea, Ryanair ten que existir, pero tamén hai Vueling e Iberia. E noso produto que facemos é moi importante. Temos un museo, fui pioneiro, Casa de Trillo, aquí presente, fui pioneiro no turismo de calidad, da CU de calidad, da Galicia Calidade, esa marca que todo o mundo, onde eres de Galicia? Galicia Calidade. Pois vamos en esa línea por onde temos que tirar. E remato xa, dando vos as gracias, teño que poñer un vídeo pequeniño para que, con sonido. Compostela es el nuevo comienzo. Para muchos peregrinos, el camino no termina en Santiago, pues ya desde la Edad Media existe una prolongación hasta Fisterra y Muxía. Conoce el auténtico destino de las antiguas peregrinaciones. Tienes que llegar al final para despojarte de las malas energías, como un baño purificador en nuestro océano infinito. Te ofrecemos un nuevo camino que empieza al llegar a Santiago de Compostela. Un camino lleno de emoción, de magia, de amaneceres y de atardeceres que no te puedes perder. Queremos dar a conocer nuestra costa, nuestra historia, nuestra gastronomía, nuestro paisaje, nuestras costumbres y nuestra cultura.
vos a falar como socia de Solpor, como ben dixo Jesús, e como xerente dunha casa de turismo rural en Muxía, Casa de Trillo. Como vemos o camiño desde un establecemento tan pequeno como o noso, como nos afecta o noso desenvolvemento, non? O camiño, desde os 16 anos que levamos abertos, pois cada vez vemos que vai crecendo, que cada vez hai máis turistas. Nós temos que decir que traballamos con turista un pouco diferente, traballamos con Viaxes Viloria, estamos no Bono Jacobus, e trátase dun peregrino que busca facer o camiño dunha forma, digamos, máis cómoda. Eles teñen unha empresa de transportes que lle axuda a mover as maletas, e demandan nos servizos totalmente diferentes aos dun turista convencional, digamos. Cean na casa sempre, almorzan antes, témonos que encargar de xestionar o traslado do camiño a nosa casa, posto que estamos a 4 kilómetros nunha aldeiña de Muxía, e notamos que cada vez crece máis. Traballamos con axencias que nos demandan un nivel de calidade bastante alto. Por exemplo, teñenos pedido espazos para meditar, moi diferente ao que é un turismo convencional. E repercútenos, é un promotor da nosa economía, o camiño é un promotor das zonas polas que pasa, non só das zonas polas que pasa, sino de todos os concellos da volta, e creo que forma parte da nosa responsabilidade social corporativa pois promover eventos como este simposio, e traballar todos para que o camiño se traballe dunha forma sostible en todos os sentidos, que non se masifique, que seamos acordes co que temos, co produto de calidade e co que queremos vender. Esa é un pouco a idea. Bueno, buenos días a todos. Gracias por vir a esta segunda jornada que se dedica a Traslatio de Cereixo. Eu estou aquí como tesorera da CEMAT, non como alcaldesa de Camariñas, pero ao mesmo tempo faime, pois, bueno, teño que reconocer que me facía ilusión falar na Casa da Cultura, pero, bueno, teño que vir para aquí, para esta sala, pero me facía ilusión falar ali. Para min, insisto, é un día especial porque, bueno, como todos sabedes, os que me conocedes, eu nacín en Tufións, en Cereixo. Fun á escola de párvulos que hai ali ao lado da iglesia de Cereixo. Pasei moitos días arredor do Carballo de Cereixo, as Torres de Cereixo, a iglesia románica. Cando íbamos a misa para facer a comunión, pois para nós era, verdad, Miguel, era unha porta que tiña unha escultura arriba e tampouco nunca lle demos tanta importancia, para nós era a iglesia e punto. É verdad que despois de 40 anos, porque eu xa teño 43, era hora de que se promocionara a Traslatio de Cereixo, porque é importantísimo para o desarrollo de toda a Costa da Morte, en especial da Ría de Camariñas, que se promocione a Traslatio, non? Quero agradecer, sei que a labor empezou a Manuel Antelo, que está aquí, e sobre todo ahora Mónica, que siga apostando por promocionar o Porto de Cereixo, porque a promoción do Porto de Cereixo é a promoción da Ría de Camariñas e de Ponte do Porto. Unha vez dito isto, pois teño aquí unha chuletiña do que teño que dicir sobre todo, porque dende a CEMAT, insisto, levamos moi pouco tempo, os alcaldes todos que empezamos novos, eu tuve que asumir o cargo de tesoreira, o meu compañeiro Iago pois é o presidente da CEMAT, e pois un pouco temos que explicar o que se está realizando dentro da asociación, que vai explicar mellor o meu compañeiro Bernardino, que é o técnico de turismo de Camariñas, pero ao mesmo tempo é membro da CEMAT. Para a CEMAT é importantísimo o camiño de Santiago, sobre todo a promoción que sabemos que os dous pueblos máis promocionados son Muxía e Fisterra, evidentemente, os 6 pueblos tamén por onde pasa o camiño de Santiago, pero a CEMAT quer ir un pouquiño máis aló e chegar pois que o camiño cree unhas sinerxias co resto dos pueblos, como pode ser Camariñas,
e outros sitios, non? Entonces, a CEMAT se está volcando para que todo este turismo que chega a Muxía Camariñas pois que poda visitar outros lugares e dar a conocer a Costa da Morte. Eu, sin máis, pois nada, agradecerlle a Mónica, a corporación, que sigan promocionando a Traslatio, e cedolle a palabra a Bernardino Martínez, que é o membro da CEMAT e técnico de turismo de Camariñas. Bueno, bo día a todos e, bueno, eu vou intentar explicar brevemente, sin ser demasiado aburrido e pesado, un pouco que é o plan de acción de turismo da Costa da Morte, que é a folla de ruta que ten a CEMAT ata o ano 2025. Empezou este ano e vai hasta o 2025. Que pretende a CEMAT? Pois, por un principio, establecer prioridades e melloras na xestión da promoción do turismo na Costa da Morte, non? E para elo quere establecer unhas líneas de actuacións comuns para todos os concellos que forman parte do xeodestino. Un maior equilibrio territorial, porque eminentemente somos un xeodestino de costa, temos máis de 200 kilómetros de costa. Mellorar a colaboración e o aproveitamento dos diferentes plans e proxectos que xa están dinamizando cada un dos concellos, tanto entidades privadas como públicas. E para elo vai emplear unha metodoloxía que van a ser son 5 fases de traballo diferente. Procura unha participación activa do sector público e privado, realizar unha diagnosis e unha prognosis, así como unha búsqueda do consenso e compromiso de cara ao futuro da implantación deste plan, e análisis e diagnosis da estrategia dos recursos turísticos que temos, non? É dicir, que son os elementos que temos son infinitos. Agora que temos unha riqueza extraordinaria, desde os patrimoniais, os naturais, os culturais e os materiais e inmateriais, non? E con elo conformar os focos de atraccións turísticas actuais como potenciais de cara ao futuro, non? Referente ao enfoque ao mercado do turismo, quere atender á estrutura turística actual que xa temos como destino e aproveitar o comportamento da demanda tanto real como potencial, non? Para elo, diseñou varias a estrategia a desenvolver, diseñou varios produtos turísticos e diferencia como 2 tipos de produtos turísticos, non? Por un lado, os produtos turísticos posicionados, é dicir, que son realmente polos que conoces, son os que máis demandan os viaxeiros que veñen á Costa da Morte, son os que nos identifican como en este imaginario, non? E son os valores que se asocian, que asocia tanto o viaxeiro como o habitante da Costa da Morte, non? E aí temos o turismo de natureza, evidentemente son todas as actividades relacionadas no medio natural, aí temos toda esa paisaxe da costa, e entre elas está o senderismo, e comentaba antes o da Asociación do Solpor, precisamente o Camiño dos Faros, que está sendo unha das rutas máis demandadas e mellor posicionadas actualmente, xunto co Camiño de Santiago, que comentaremos. E depois, evidentemente, temos todos eses espacios de ocio, como miradoiros, as nosas playas, os temporales, o mar, todo ese litoral con toda a súa arquitectura de faros, muiños e santuarios, non? E o turismo gastronómico. Evidentemente, todos que pensan en Galicia pensan na comida, que somos moi bons anfitrións. E é unha das maiores motivacións pola que ven a xente a Galicia e a Costa da Morte. Unha polos produtos que temos de calidade, abundancia e a variedade. E, evidentemente, especialmente nunha zona de costa como estamos, os produtos do mar. E outro produto turístico posicionado é o Camiño de Santiago. Estamos falando que o produto
mellor posicionado a nivel internacional, o que atrae todo ese turismo todo ese movimento de fronteras, non? E depois ten outro valor que é dos poucos, ora xunto co Camiño dos Faros, que racha ca estacionalidade. É dicir, nos padecemos o mismo defecto que ten o turismo neste país, que dependemos demasiado do verán. E este é un turismo que sí está rachando con eso, incluso está abarcando prácticamente todo o ano. Estamos falando que igual durante 9 meses hai movimento en estas zonas, e especialmente nos dous fins do camiño, que é Muxía e Fisterra, non? Outra línea de estrategia sería os produtos turísticos, estos sí que son os consolidados, que sería o turismo de activo e de aventuras. É dicir, volvemos, son estes produtos relacionados ca naturaleza, rutas BTT, senderismo, barranquismo, bueno, kayak, infinidade. E tamén temos o turismo de playa, ainda que non somos un destino turístico de sola playa no verán. Non tanto pola temperatura, pero sí polas playas extraordinarias que temos, non? Desde as playas máis grandes de Galicia como a de Carnota, ou paraxes naturais extraordinarios como Traba, Monteblanco, Trece ou muitísimos máis, non? Podríamos estar falando deles. E depois temos tamén o turismo de eventos e festas, é dicir, un dos grandes recursos que atrae tanto a público local como externo, non? E dentro deste turismo de eventos aí está a Semana Santa, hasta hai 30 anos Semana Santa a Costa da Morte era prácticamente Fisterra, non era máis, pero bueno, pois agora aquí a Semana Santa é un dos grandes eventos do ano, non? Dentro destes produtos turísticos contan tamén os produtos turísticos estratégicos, establecen dúas categorías. Por un lado, teñen uns de prioridade alta, é dicir, eses que foron os que acadaron maior consenso entre todos os sectores que foron consultados, tanto público como privado. E temos ese turismo de aventura, ainda que non está moi consolidado na Costa da Morte. Xa vedes que a CEMAT unha das cousas que busca é intentar igualar, e polo menos a igualdade entre o equilibrio entre todos os concellos da Costa da Morte, e a capacidade que ten o turismo activo e de aventura é que diversifica a oferta turística. Eleva o gasto medio do visitante, mellora a experiencia dos viaxeiros e ofrece unha nova forma de disfrutar do que é da natureza e a paisaxe, non? E ademais está enfocado tamén ao que é o tipo de turismo de familias e grupos, non? E ten esa ventaxa que se pode realizar en casi todos os concellos. Temos o turismo náutico, é dicir, ainda que, bueno, a Costa da Morte non ten demasiadas instalacións náuticas, como comentaba antes, somos de natureza costeira, hai moitas empresas de turismo náutico, e entre as actividades de maior potencialidade estarían o kayak e o mergullo. No tema do mergullo, a CEMAT está nun proxecto europeo moi interesante que pretenden crear unha marca europea de turismo de mergullo, e está dirixido especificamente a un público internacional. E a Costa da Morte temos unha diversidade de patrimonio sumerxido impresionante. Aí está o noso propio topónimo, non? Ben pola cantidad de naufraxos que temos debaixo das nosas augas, non? E dentro desta promoción tamén o que pretenden é darlle un pouco máis de pulo ao turismo náutico, e en isto que queren é consolidar a feira náutica que se está facendo desde hai 2 anos en Camariñas a través do Club Náutico, non? E o turismo mariñeiro sería outra das estrategias. Este é un dos produtos con maior potencialidade dentro da Costa da Morte. Evidentemente, o que creo que un dos produtos que máis nos identifica como tal, non? E evidentemente a través da nosa historia, cultura, paisaxe e arquitectura, non? E as distintas actividades estarían orientadas a visita ás vilas mariñeiras, os faros, os portos, e visitas guiadas das mans de profesionais do mar, o que ora se conoce como turismo mariñeiro, non? Estaría tamén o turismo industrial, que, bueno, aquí
o exemplo que temos é Cerdeimar, e despois tamén un turismo etnográfico relacionado ca pesca, sobre todo visitas a todas as antigas fábricas de salgadura da que temos bastante en a Costa da Morte. A outra sería o turismo cultural, que o que pretende con ele externalizar esta demanda turística da que falábamos antes é buscar ese equilibrio territorial, e para elo están todos os BICs, todos os bens de interés cultural que temos, non? Os dolmens e as mámoas, e aí está o exemplo da ruta dos dolmens e o Centro de Interpretación do Dolme de Dombate, e tamén, esperemos, o futuro parque de megalitismo, non? E os castros, e destacar evidentemente Borneiro, non? E despois, algo que tamén existe en todos os concellos sería esa arquitectura religiosa, campanarios, ermidas, arquitectura civil e arquitectura popular, na que non nos vamos a meter demasiado. E tamén as artesanías, non? Aí temos as tres grandes artesanías da Costa da Morte, o liño, o encaixe e a olería. Decir que tamén a CEMAT está elaborando un plan, un proxecto que está cofinanciado polo Turismo de Galicia, que está dirixido á creación e promoción e comercialización de experiencias turísticas baseadas no patrimonio inmaterial da Costa da Morte. É dicir, cando nos metamos con todas as nosas historias de lendas, lugares máxicos e seres mitolóxicos, temos aí uns recursos, bueno, prácticamente, diría que imposibles. E o outro é o Camiño de Santiago, ese gran reclamo que temos, e é o gran produto que a Costa da Morte lle dá o maior reconocimiento, ese posicionamento tanto a nivel nacional como internacional, e temos algo de singularidade co resto dos camiños, e que temos conceptos como este do fin do mundo, o Finisterre, que é o que nos dá esa autenticidade, non? Evidentemente, o que é o Camiño de Santiago pasa tan só por 6 dos concellos dos 17 que ten a Costa da Morte, que están dentro da CEMAT. Entón, a CEMAT o que pretende en ese equilibrio territorial é velar por un turismo de calidade, además o comentaba, velar por un turismo de calidade das experiencias que teñen o peregrino no seu paso polos distintos concellos da Costa da Morte. E, bueno, podíamos falar pero creo que hasta aquí más ou menos podemos chegar para falar un pouquinho así das estrategias e o camiño que está emprendendo a CEMAT de cara aos próximos anos. Entre eles, algúns que están nesta mesa e que seguramente estén máis autorizados que a min a falar del, porque, bueno, eles foron os que se lo ocurriu, eles foron os que comenzaron a articulalo, e logo, pois, a nos convidaron a participar, a continuar, e, bueno, pois, hasta agora, non? Neses inicios, pois, Casa de Trillo, Manolo de Perfecto María, foron os que, de alguna maneira, viron que os peregrinos nos estaban chegando, daquela, os peregrinos vían como unha oferta alojativa moi vinculada co camiño, que eran os albergues, pero que empezaban a necesitar outro tipo de establecimentos, tiñan outro tipo de necesidades, e foron eles os que dixeron, haberá que ter isto en conta, prepararse, articular produto turístico para que repercuta nas nosas empresas. Foi aí cando se incluiu tamén neste proxecto a Agencia de Turismo, daquela chamada Tour Galicia. Nós tamén, as datas as teño un pouco difusas, pero me podedes corregir, sobre todo Manolo,
no sentido de que entrou Tour Galicia e o seu papel foi un pouco tutelar, axudarnos na promoción, na coordinación e sobre todo pensando en que nacía aquí, pero había que extrapolalo o resto dos camiños. Para eso creamos unha especie de club de producto, no cual decidimos entre todos que os participantes tiñan que ter unha infraestructura para que intentáramos homogeneizar ao máximo o produto turístico. Entón, queríamos que todas as casas de turismo rural tiveran un número mínimo de habitacións, que deran servicios de almorzos e de ceas, que se facilitase o transporte aos peregrinos no caso de que as casas non estiveran ao final da etapa, e a partir de aí empezamos a ver que candidatos podían ser factibles para incorporarse ao proxecto. Co tempo se foi ampliando servicios como o traslado de equipaxe, o picnic, os transfers desde os aeroportos de chegada hasta os puntos de inicio de camiño, un programa de estancia en Santiago con visitas. Fomos confeccionando tamén un pouco porque eran os propios peregrinos os que nos decían o que necesitaban. Como decía, a primeira ruta que se confeccionou foi o Camiño Fisterra-Musía, o Bueno Jacobs Fisterra-Musía, e a partir de aí, un ano despois creo que se incluiu o francés, no 2008 o portugués, no seguinte ano no do norte, continuouse co primitivo co inglés, hasta, creo que o último que se incorporou, o último foi a Vía da Plata, no 2011-12. Actualmente, o Bueno Jacobs o compoñen máis de 40 casas de turismo rural que están repartidas por todos os camiños, seguindo toda esa filosofía inicial consensuada entre todos os que participábamos. Como todos os produtos os produtos turísticos teñen un percorrido, teñen unha vida. Vou vos comentar anécdotas que nos surdiron ao largo de todos estes anos, debilidades que detectamos, porque é un produto que naceu do consenso duns poucos e que logo se extrapolou o resto dos camiños, e que, ao final, tes problemas ca comunicación, os problemas de sinalización, problemas que algúns son compartidos entre todas as rutas, algúns son propios de cada ruta, e, aí estivo esas dificultades de intentar homogeneizar, dar unha coherencia ao produto e que fósemos capaces de transmitirlle aos peregrinos. Neses inicios nos que estaba a Agencia de Turismo, daquela Tour Galicia tiña aquela central de reservas, moitos de vos os recordaredes, porque era un servicio estratégico por parte da Agencia de Turismo, promocionar, comercializar o turismo rural. Fixeran unha aposta importante por darlle un valor a esa central de reservas. Tamén é certo que neses momentos moitas das casas estaban sufrindo un proceso de transformación, sobre todo tecnolóxica, nos procesos de traballo, e nos encontramos con moitos problemas na propia xestión das reservas. Tour Galicia neses momentos estaba empezando a traballar con inventarios, dotaba as casas de turismo rural con plataformas que todavía siguen existindo como Rural GES, na cual as casas podían cargar esa disponibilidade, esos inventarios eran accesibles aos clientes, nunca foron nin todavía son os comercializadores. Entonces, eso nos creaba un problema de agilidade nas reservas. Entón, eles participaban
dunha maneira tamén na intermediación. Entón, cando un cliente nos solicitaba unha reserva dun bono Jacobus, eran eles os que nunha primeira fase consultaban as casas de turismo rural esa disponibilidade, sempre baixo petición. Logo evolucionou, cando as casas empezaron a utilizar ese programa de xestión, eles tiñan esa información en tempo real de si había disponibilidade nas casas. Bueno, pois os tempos de resposta, pois estábamos nos 24, 72 horas, algo para aquel entonces razonable. Como todas estas iniciativas público-privadas, o problema que teñen é que hai que darlle continuidade. Si hai saltos, pasan, en moitos dos casos, pasan os políticos. Os políticos, cando hai cambios, normalmente os que veñen non entenden o que se fixo hasta agora. Entón, hai que facer un traballo por parte dos empresarios de decir, mira, hai cousas que son estratégicas e que se non se lle dá continuidade, pois van a quedar ao final diluídas. Todo ese esforzo, non só de recursos económicos, se pode quedar diluído na nada, non? Bueno, pois aí nos botamos en falta esa continuidade por parte da Agencia de Turismo. De feito, pois sufrimos ese proceso de que eles estaban aí de alguna maneira nese proceso, que tampouco era ágil, non? Pero pasamos a un modelo moito máis anterior, no sentido de que nós tiñamos que preguntar ás casas, non teníamos acceso a esos inventariados, e pasamos dunha confirmación de 24 72 horas de reservas incluso que tardábamos unha semana. Entón, claro, os clientes nos decían, oye, non pode ser que o tempo de resposta sea tan longo, non? Cando agora mesmo a accesibilidade á contratación é inmediata. Todo o que non sea inmediato parece que estamos atrasados, non? O cliente pode consultar ahora mesmo en moitas centrales de reservas, en moitas das páxinas web dos propios establecementos, disponibilidade real. Entón, se nos fixo moi difícil dar esa resposta inmediata, non? Logo, pois, a marca, digamos que a marca do bono Jacobus ao registrou a Agencia de Turismo, se fixo unha inversión tamén nunha aplicación, e logo, pois, houve unha serie de requisitos e de condicionantes que, dende o principio, pois, poderían ser tiñan a súa lógica no sentido da confección das etapas, dos alosamentos que deberían de estar ou dos que non. A idea inicial era que vincular o alosamento de turismo rural co Camiño de Santiago. Como dicía ao principio, o peregrino tiña esa idea de Camiño de Santiago, albergue. De repente dixemos, non, mira, a ver, hai máis, non? E aparte, son os propios peregrinos, o que xa nos está demandando somos nosos que nos temos que preparar e confeccionar programas e dar servicio a toda esta xente, non? Máis problemas que tiñamos, pois as tarifas as calculamos en base a medias de temporadas, en base a medias de tarifas, medidas de temporadas. Entón, moitos dos casos eran ventasosas, pero en outras épocas do ano non. Pensade que hai anos tiñamos unhas tarifas e decíamos, tarifa, como moito decíamos, tarifa temporal, temporada baixa, temporada media. Agora as tarifas tamén son inmediatas, no sentido de que ti podes compraros unha cama, mañan comprarla é distinto precio, pode ser máis caro, máis barato en función da ocupación, da demanda, de moitas variables, non? Entón, todas esas novas tecnoloxías nos axudan tamén aos alosamentos, aos comercializadores, para ter a oferta máis adecuada no momento. Eso ven arrastrado do resto da industria turística, non? O caso máis evidente pode ser o tema aéreo, non? Se ti compras un billete de avión hoxe, mañá non é o mesmo, o que vai ao lado do teu asiento nunca paga o mesmo.
depende de moitas cousas, depende de como este o petróleo, de cando compres, depende, non? Hai moitas variables, entón, claro, que necesitas inmediatez de resposta, ter as ferramentas adecuadas para poder dar resposta ao mercado. Na actualidade existen infinidade de alguna evolución brutal nos últimos 10 anos, non só nos servicios por parte dos establecementos hoteleros, sino tamén na comercialización. Ahora mesmo hai moitos turoperadores, agencias de viaxes, non só de aquí, sino de fora, que confeccionan este tipo de programas. Certo que a maioría os teñen dunha maneira enlatada, pero que a tendencia vai hacia unha paquetización dinámica, sempre cando teñas unhas ferramentas adecuadas. Unhas breves reseñas. No 2008, nos comezos, andábamos ao redor na temporada de uns, damoslle resposta ou consumían o bono Jacobus uns 100 peregrinos. No 2012 se duplicaron, perdón, no 2010, ano santo, se duplicaron. Houve reservas por importe de 300.000 euros. No 2012 esa facturación xa era o doble. Co tempo tamén vimos como se definía un perfil do consumidor do bono Jacobus que non tiña nada que ver co peregrino, digamos, actual deses tempos, non? Era un perfil dun peregrino europeo, americano, sobre todo internacional, e que valoraba sobre todo as comodidades, non? Quería estar en contacto co público local, que quería unha oferta de aloxamento distinta á que estaba preconcebida pola maioría dos peregrinos e que lle daba unha importancia á gastronomía. Era algo que xa sonaba, xa tiñan de alguna maneira conceptualizado, pero decían, oye, queremos unha gastronomía e de produtos locais, non? Ventaxas por que é atractivo o bono Jacobus, non? Para os aloxamentos foi un elemento desestacionalizador. Dende o principio foron as propias casas as que decían, excepto Semana Santa e agosto, é un mes e pouco máis, o resto do ano vamos a aceptar reservas, non? Entón, unha das singularidades do camiño é que o peregrino empeza un día, e ese día pode ser calqueira da semana. O día seguinte non se concentran nos fines de semana ou en temporadas de estivales. Logo, o que comentaba tamén das tarifas, que como se calculaban en base a medias, salía unha tarifa en moitas partes, en moitos meses do ano, que era moi competitiva, non? Tamén os aloxamentos de moitos anos nos decían, oye, hai que ir gradualmente subindo os precios, porque, en certas épocas do ano estamos vendendo máis barato, pero en outras estamos vendendo máis caro. Para os peregrinos, unha das ventaxas máis importantes é que se podía contratar dende unha persona. A maioría, incluso da programación que existe de paquete turístico, pasa por uns programas de salidas garantizadas onde se reúne un grupo, aínda que non se coñezan, pero salen en base a uns grupos reducidos, certo é? Pero o bono Jacobus pode facelo unha persoa, o máximo a capacidade das casas. E a relación calidad-precio. A relación calidad-precio, estamos a facer enquisas, as propias casas fan enquisas dos seus propios establecementos e tamén teñen esa perspectiva, porque ao final os peregrinos lle están contando o que viviron hasta chegar á súa casa. Logo nós temos esa perspectiva máis global, non só dos servicios prestados, sino tamén desa perspectiva da ruta do camiño, non?
Entón, pois as notas, digamos, de satisfacción que tivemos sempre dos bonos Jacobus, pois foi, con respecto a outros produtos turísticos, moi alta. Presente futuro do camiño en clave comercialización. Bueno, pois a realidade é que cada vez se vende máis produto do camiño, cada vez temos máis peregrinos, cada vez hai máis axencias, turoperadores centrais de reservas que comercializan paquetes e produtos, pero, bueno, o reto está en que o sector turístico nos adaptemos ás circunstancias, non? Que cando se creen este tipo de propostas, pois, teñamos as ferramentas adecuadas, teñamos claro o que hai que facer. Hai que ter en conta que non só a comercialización, a promoción e o perfil do peregrino nestes últimos anos, podemos decir uns 10 anos, a evolución foi brutal, no sentido de que, bueno, pois eu recordo cando estaba pois con 18 anos que tiñamos xa un punto de venta na propia oficina do peregrino, e recordo que os peregrinos chegaban de alguna maneira cegos no sentido de que non sabían o que se iban a encontrar, non sabían cando iban a volver, non sabían, pois non había ese acceso á información. Ahora mismo o peregrino, pois a través de toda esa de blogs, aplicacións, ten claro o que planifica moito antes, planifica moito millor a súa ruta, fai unha contratación anticipada. Antes era, pois, eso, sobre a marcha, non? O sea, vamos a ir contratando todo. Ahora a evolución pasa porque nos teñamos en tempo real a nosa oferta ben estruturada, ben dotada de servicios pensando nos perfiles dos clientes que vamos a recibir, que podamos tamén facer esas campañas de promoción nos sitios adecuados, no momento adecuado e para a xente adecuada, non? Entón, bueno, ahora mismo existen todas esas ferramentas, o reto está en saber utilizadas e organizarnos. Moitas gracias. Ben, eu teño que facer referencia e continuar nada máis que un minutiño co bono Jacobus, porque é un produto turístico que hoxe en día aporta tanto ao camiño como ao rural galego financiamento, cartos. É algo que nace en Muxía. A idea non sei exactamente como chega ali, pero a un determinado día Rosa e Jesús Trillo entraron en Casa Prefeuto María propoñendo un proxecto que de algún xeito deberíamos levar a cabo para vender turismo rural aos peregrinos, diferenciando precisamente os establecementos salindo do ámbito dos albergues. Tivemos 2 anos e medio de reunións, casi todas na Picota e Casa Jurjo, para tratar de quitar adiante un proxecto no que creíamos, pero éramos 5 establecementos. E tanto eu como Jesús creo que non paramos de seguir insistindo, porque cada unha das reunións chegabas a algúns puntos de acordo, pero basicamente ao final de todas as reunións a onde chegamos foi ao fracaso, porque chegamos á necesidade de ter que 5 establecementos poñer cartos e chegar á realidade de comercializar. A onde imos? Que facemos? En que feira? Quenes somos? Despois de moitísimo esforzo démonos conta que éramos absolutamente anónimos e que non tiñamos ninguna saída. Xa casi sin obter ningún resultado definitivo decidimos plantexarlo a Turismo de Galicia. Fixamos o necesario, solicitamos a audiencia ca directora de Turismo
E, evidentemente, plantexamos un proxecto que o tiñamos, despois de 2 anos e medio de reunións, de charlas e de falar, tiñamolo moi ben definido, tiñamolo moi ben perfilado, pero non tiñamos opción de financiamento. Mandounos ir ao director da área de turismo rural, Santiago Bacariza, para ver se ali mostraban algún interés polo proxecto. Bueno, coincideu, Santiago acababa de chegar, nós chegámoslle con un proxecto enlatado sobre algo que el tiña intención de traballar no futuro, e o que nos propuso foi que se lle cedíamos o nome para poder registrar Bono Jacobus, apoyaría 2 anos un proxecto piloto para a Costa da Morte, para o camiño de Muxía-Fisterra. Bueno, evidentemente eso levou outro tempo, aí conectamos ca necesidade que unha axencia posera iso en valor, e hoxe en día, bueno, pois é o que Manuel de Viloria acaba máis ou menos de expoñer, un produto vivo, algo que non saiu de casualidade, senón pola teima de querer traballar e de que un segmento como o turismo rural podía ter cabida dentro do camiño. Teño que dicilo porque a maioría dos proxectos basados en produtos turísticos, en crear produto turístico, é moi raro que saian de hoxe para mañán. Hai moitísimos cartos, moitísimos proxectos tirados en multitud de iniciativas de concello, a veces públicas, case sempre onde se intenta unha vez e outra turismo industrial, Diputación da Coruña, folletos, xuntar 100 empresas ou 200 en Galicia, desto fai 4, 5 ou 6 anos xa ninguén, non hai folletos, non hai proxecto, desaparece, o sea, é dicir, hai unha iniciativa, hai un percorrido, pero generalmente como creadores de produto turístico non hai proxectos que logo sean capaces de establecer unha marca, consolidala e seguir traballando con ela. É moi difícil, hai iniciativas en Galicia habrá 300 e pico iniciativas de 300 concellos. Evidentemente, cada concello ten a súa necesidade de poñer as cuestións en valor, pero eses fondos casi sempre son necesitarios, é necesario extraelos de algo moi concreto, moi atemporal, algo que logo consolidalo é moi difícil. Iso é así, esa é unha realidade tamén en moitas outras partes da economía, cos microproxectos ou cas cuestións de ser capaz de poñer en valor, pero é moi difícil conseguilo. É moi difícil apostar por unha marca e que esa marca se consolide. Esa marca é Galicia, ou é España, ou é Francia, pero esa constante pode ser Fisterra, pero Fisterra é o camiño realmente quen lle dá a potencialidade e non son todas aquelas iniciativas máis grandes ou máis pequeniñas que Fisterra pode levar desenvolto nos últimos anos ou nas últimas décadas. Ben, eu quería dicilo porque a Senda das Estrelas a idea nace pouco despois do Bono Jacobus. O sea, decir, si realmente que temos que traballar para ter unha variable de peregrino dentro dos establecementos de turismo rural, somos nós, somos as empresas, somos os profesionales, os que nos dedicamos a eso. Básicamente temos que ser nós e sempre nós, porque no momento en que basamos a nosa economía en axudas públicas, en que outras institucións nos poñan en valor e nos deitamos á espera ou quedamos á sombra de que eso non funciona. Todo profesional, este onde este, ten que estar vivo, inquieto e peleando polo seu espacio. Por lo tanto, Senda das Estrelas é un proxecto que hoxe se está consolidando. Eu veño aquí facervos unha pequena presentación, espero que sea capaz de transmitirvos o fío do proxecto, pero nace unha cousa parecida como naceu Bono Jacobus. Casi se podemos decir que nace do fracaso.
porque fracasar tamén é importante. Fai reflexionar, fai replantear as cousas e parte do mismo. Senda das Estrelas nace pola necesidade que unha persona que ten unha casa de turismo rural de repente sumamos outro proxecto pegado á casa que son apartamentos, de vir de traballar en soledad ou en solitario un nota a necesidade de que ten que espabilar, porque non ten tempo de atender os clientes tal como se facía cada vez máis atrás. Como decía Manuel, tiñas máis tempo de sentarte cos clientes, participar, interactuar. Pero a medida que tes máis xente e máis habitacións, de repente eso como que desaparece, non tes tempo para estar ca xente. Dígovos isto porque vimos de poñer unha casa de turismo rural e creer que a interacción propietario ou cliente o é todo. É moito, pero non é todo. Un dáse conta logo das deficiencias, é necesario tecnificarse, a medida que un vai recorrendo se a profesional vese que estamos a anos luz de ter unha tecnoloxía que quite un de apuros. Entonces, a alternativa é dicir, bueno, eu para darlle información aos meus clientes ando pedindo mapas, arríamonos a Tour Galicia, facendo información polo outro lado, tendo sempre encima da mesiña, non teño tempo de falar con eles, e dai nace Senda das Estrelas. É dicir, como ser capaz de crear un entorno donde todo aquel cliente que eu teña non o decepcione, que poda dar unha información que sea a máis adecuada para conocer mellor os entornos, que non lle queden os dolmens de Vimianzo por ver, ou que dai nace Senda das Estrelas. Esa necesidade está aí durante moito tempo, porque afortunadamente nós fomos crecendo un pouquiño máis en alosamentos, e chegou un momento que fixemos unha marca que se chama Cabariñas do Bosque en Outes, que nos multiplicou a empresa por 3 en 4 días, e nos vemos un tanto desbordados, e o proxecto viña de atrás para ser capaz de que os nosos clientes tuveran sempre acceso directo a esa información. Entre que nace e que se pon en marcha pasaron 5 ou 6 anos, estando xa mentalizado, creado, falado con outros asentes do entorno, durante ese tempo o cambio, se no bono Jacobos Manuel falaba de cambios en canto ao principio lle daba 72 horas a un cliente para saber se había disponibilidade ou non en casa de Trillo, dalí a un par de anos a disponibilidade estaba online, o sea, Tour Galicia estaba vendo no momento que o cliente chamaba se había disponible ou non. En ese aspecto, Casa Perfecto María fomos pioneiros. Por qué? Bueno, pues porque no ano 2005 saímos na prensa galega dicindo que éramos o primeiro establecemento en Galicia en ofrecer a reserva online directa. A xente entraba na web, te compro, te pago, e non che conozco de nada. Fomos o primeiro. Acolléndonos tamén a unha serie de premisas, de cursos, de formación, porque hoxe en día é unha necesidade que todo establecemento ten que ter, pero sempre hai un paso que se dá. Senda das Estrelas basicamente é a ferramenta máis actualizada a nivel mundial, porque ten a tecnoloxía pioneira que pode ter hoxe en día calquer marca de produto turístico para que todo o que está dentro se poda comprar online. Pero non é só eso. É que hoxe dentro da Senda das Estrelas os que están dentro son eles os que venden. Calquer establecemento que este dentro da Senda das Estrelas pode estar vendendo
calquera actividade en Muxía, ou en Fisterra, ou en Noia, ou en Compostela, ou online. O sea, decir, que se alguén fai unha reserva nun hotel, que este aí dentro, aínda que non ves a senda das estrelas, xunto que a reserva chegaralle ao fin do correo electrónico, un correo que lle dirá que sepas para a túa información que tes isto a túa man, a túa casa. Entonces, ese enlace levo directamente, bueno, pois a que poda comprar un voo de Naturmad na Costa da Morte, ou buceo en Fisterra, ou barranquismo no Uller. Por que digo que é a ferramenta máis actualizada? Porque xustamente a tecnoloxía que está dentro da senda das estrelas é que lle permite facer unha especie de distribución de esas microcomisións que entre os empresarios se dan uns aos outros para poder vender. Se eu mando constantemente desde hai anos xente a un restaurante eu corro o risco de que se o meu cliente non sale satisfeito me poño unha crítica por aí nos portales cando lhe recomendaronme tal restaurante e comín mal. A crítica va relacionada sempre co establecemento. Pode que vaya tamén as redes sociais do restaurante o poña, pero generalmente pono no establecemento. Por lo tanto, se nós estamos recomendando un restaurante a turistas durante anos e durante moitísimos tempos, o normal é que ese restaurante non agradezca. Pero é que se hai unha ferramenta que o restaurante está disposto a ceder unha comisión do 10% ou €1 por mesa ou €1 por comesa, un acuerdo, automáticamente eu nas miñas redes sociais ou en onde este vendendo o meu aloxamento eu podo vender tamén ese restaurante. Cal é o compromiso? O compromiso é que o restaurante coide os meus clientes. O normal é que non leve booking a comisión, nin do restaurante nin a miña. O ideal é dar creado un tecido empresarial na geografía na que se desenvolve este proxecto que justamente non lle permita a Booking desmenuzar o territorio da maneira en que o desmenuza un proxecto desta índole, porque aquí hai uns criterios de selección, hai un compromiso ca calidad, hai unha revisión en canto ás redes sociales, cal é a opinión das propias redes sociales sobre todos aqueles aloxamentos que forman parte da senda das estrelas e, polo tanto, o que é, en resumen, é un produto turístico que se crea en un territorio para ser capaz de que as comisións que as multinacionais non vende só o Booking, hai máis. Hai outra que se chama Airbnb, que é para o sector empresarial turístico pequeno, é máis un hándicap, pero que vende tanto como Booking últimamente. Parece ser que vende máis. Ten cifras un tanto oscuras, pero aí están. Entonces, o que se trata de crear é unha alternativa que eles jamás teñan a oportunidade de poder mostrala desta maneira, porque non son, eles teñen aloxamentos fríos, directos, sin conexión máis que a que eles virten a través das súas redes, pero non serán nunca capaz de que podan vender da maneira en que se pode vender con un proxecto deste tipo. Porque realmente hai bastante que pelear para que este produto se dé a conocer en todos os lados, pode chegar tal como está a Esencias, Manuel desde Viloria pode aproveitar ou pode vender, ímonos facer expansivos tamén desa maneira,
Expedia, por exemplo, se vos fijades nos spots televisivos, di te vendo todo. O viaxe de avión, o taxi ao chegar, a actividade para ir ao río por Nova York. A tendencia é compra todo aquí. Bueno, nós queremos chegar tamén a través de outras agencias, queremos chegar ao mundo onde evidentemente podan vender o paquete en calquer lado, porque o poden coller online. Calquera agencia pode coller aquí todo isto online e compralo, e venderlo ao seu cliente. Ou hai outra serie de ferramentas que están aquí dentro, non me vou a meter a enseñarvos a web, pero hai unha serie de ferramentas que están aquí dentro que están vivas. Hoxe xa non é as 72 horas que había que esperar fai uns anos a que alguén confirmara. Hoxe ou estás online ou non estás. Nós, se no 2005 éramos o primeiro establecemento en ter reservas online, os podo vos dicir, con datos, con estadísticas do ano pasado, as nosas empresas, os nosos aloxamentos, venden o 75% online as súas reservas. 75% xente que a compra directamente na casa, lá onde este, xa non é posible pensar en volver atrás, en atender. E os contactos, os que non son online, os contactos previos, son todos vía redes sociales. Prácticamente son todos vía WhatsApp. Xa casi non atendemos o correo electrónico, algo que antonte era imprescindible, hoxe xa está deixando de ser. Por tanto, a Senda das Estrelas é tamén a aposta no territorio pola tendencia, por todo aquilo que os que nos dedicamos a isto teñamos a viabilidade, a disposición e o compromiso. Eu son un socio de Solpor e pareceme que a labor de Antón, que foi aí estuvo, é darlle unha dimensión a un territorio, unha dimensión turística, un compromiso. É un compromiso. Se os profesionales non estamos comprometidos, realmente non podemos esperar que ninguén nos solucione ningún problema. Bueno, tendes aí sendasestrelas.gal, o que teña interés pode dar un recorrido por aí pola web, hai un montón de cousas. O último vídeo eu marcho con ele a calo a boca, vou lo poñer, que está por aquí. Hai unha senda consciente. Hai unha definición de turismo consciente que é algo que aínda se pode dicir que é minoría, pero é que a tendencia tamén está aí, no turismo consciente. A definición que está por aí solta, el turismo consciente es una experiencia de vida transformadora que genera un crecimiento personal que nos convierte en mejores seres humanos. Este nuevo concepto se sustenta en los principios de sostenibilidad y ética y promueve los valores de la paz, la amistad, el respeto y el amor a la vida como la esencia de la práctica turística. Constituye un pacto de convivencia, responsabilidad, respeto mutuo y comunión entre agentes turísticos y las comunidades emisoras y receptoras, el turista y el patrimonio natural y cultural. El turismo consciente es un concepto vivo, dinámico y en constante construcción. Es una experiencia del dar y recibir. Senda das Estrelas apostou desde o minuto 1 polo turismo consciente, porque o territorio é unha base natural para o turismo consciente. Mais alá do camiño, o camiño é espiritualidade. Quisemos tamén velo sempre nesa dimensión. Senda das Estrelas é máis alá do camiño porque o camiño Ría Muros Noia, que non está consolidado, é un camiño que se vai a poñer en valor nos próximos anos. O Xacobeo 2021 seguramente
o reventará. O camiño Ría-Muros-Noia é indiscutiblemente o primeiro camiño e o último camiño. Por que o primeiro camiño? Porque a catedral faise desde o puerto na navegación entre os concellos de Brión, Noia, Negreira e Outes, onde está a central do Tambre. Aí chegan os barcos con material para a catedral, cos carros, cos camiños, porque é o punto máis cercano, pero con moitísima diferencia. Está aí casi aí debaixo do Urdilde. Cando se vai para Santiago, é como consecuencia de todas as demais circunstancias, é o primeiro camiño porque o porto de Muros é o porto que por aquel entonces é o porto máis significativo desta costa atlántica galega, porque é un porto natural, porque antes de abrir infraestructuras portuarias, a ría de Muros a Noia é estreita, montañosa, agachada, protegida do sur polo Barbanza, e permite a navegación refugios naturais. Ademais, é un refugio natural por un motivo. Antes de cruzar a costa dura, o espacio duro de navegación, ou despois de habelo cruzado, é un porto refugio onde hai que repoñer, onde hai que reparar, onde hai, e Noia vive como porto mariñeiro durante prácticamente toda a Edade Media. Vive Noia co nombre, pero vive Muros ca infraestructura, ou sea, decir, Muros é realmente que ten os acordos, basicamente co Mar do Norte, ca navegación que ven desde Inglaterra, desde Alemania. Muros é quen ten establecido ese tráfico para carga, descarga. Muros foi ardido varias veces polos intereses de Noia porque non quería ter un puerto exterior, e ese motivo de navegación, de ubicación e de infraestructura natural é o que fai, é o Tambre, a cercanía da desembocadura con Santiago, que queda moitísimo máis cerca que Padrón, é o que fai que sexa ese porto natural e que sexa tamén o primeiro camiño. Que pasou cando se poñen Vázquez Portomeño e Fraga decide poñer en valor os camiños en Galicia e todo eso? Bueno, pois que ninguén levantou un dedo, nin políticamente nin socialmente. Por que o camiño a Fisterra se consolidou despois de un vai ben e despois de uns percorridos a Compostela, peregrinacións, complexidade? Bueno, porque aquí había unha entidade que se chamaba Neria que dixo, sí, eu teño interés por eso, e puxo interés e consolidouse ese camiño. O camiño Ría-Muros-Noia estaba na programación que tiña Vázquez Portomeño e Fraga, e todo eso estaba aí como un proxecto máis de camiños. Que pasou? Que o interés mostrouse aquí, que a xente se puso a andar, e que cando se empezaron a gastar cartos quedou para posteriori, porque se gastaron todos nos demais camiños, basicamente no francés, evidentemente, pero a cuestión está aí. Porque nós decimos Senda das Estrelas e porque máis alá do camiño? Porque parte do percorrido non ten camiño de Santiago, e porque tampouco nós buscamos o perfil de peregrino para isto. Pero sí que suma, evidentemente, o sea, decir, sí que o camiño conta e sí que o define tamén, non? Entonces, como consecuencia deste traballo, hai que ter en conta de que todo o percorrido entre C e Muros está sinalizado, feito o traballo cos concellos de C, Muros e Carnota, en sinalizar a parte de senda verde que se recorre esa parte. E que ao mesmo tempo o camiño Ría-Muros-Noia, bueno, é algo que de algún xeito eu que estou dentro da Senda das Estrelas levo aí desde que ninguén levantou a man, eu levantei un dedo. Non fun nunca, o meu dedo nunca foi suficiente para ser capaz de poñer en valor ese camiño, hasta que pouco e pouco removín Rusia con Portugal para que desde o ámbito político alguén recoñecera, e se presentou xa fai anos en patrimonio toda a documentación aplastante, por certo, despois do Camiño de Santiago é o camiño con máis documentación, é evidente.
os navegantes chegaban a Muros.